cuartos. A ver qué son, pero... Yo me soy diferente. Cuartos, como su propio indica, hay 4 cuartos. que cada uno é así. Mentre sona non se come nada, Mentras soa acampar non se come nada. Isto vai ser igual cando vexades a tele. Cos cuartos non se comen as uvas nin os cuartos. As campás poden ir un pouco máis lentas, porque hai algúns que teñen galletas. Ostras. Y otros con melones, que peor. Vai a ver, Escoitade a Vero y Nati. Pero se comen unos cuartos. espera, que tienes que ver o meu modelo. Os cuartos van ser 4 toques de campana. Non se comen nuestros cuartos, vale? Os 4 cuartos son para preparar as campanadas. Atento. Lindo. Que non coman, que non que non teña que tomar e tú non se Silencio. E despois, cando Vero e eu demos as campanadas, entón celebrámoslo, damos A mí non me des. abrazos e desexamos un bo ano novo. Sen empurrarnos. Vale. En que ano empezamos? Peña. pararon. Empeza. Hai silencio absoluto. 2 cuartos. A 2. Ya. Ai, cuidado. 3 cuartos. Primeiro.